A fala xa sabedes que en Cervantes está moi influenciada por León e por Asturias. Fálase galego, pero cántase en bable, que é moi curioso, non? As cancións son as das brañas. Entonces, é moi fácil, se calquer persoa de Degrada, de Donís, de Piornedo, que lle pidas que cante, pode cantar cancións de galegas, pero moitas cantas en as cancións das brañas, que eran unha mezcla de bable, leonés e galego. Pero despois hai palabras curiosas, por exemplo, bueno, as terminacións xa sabedes que aquí son todas en in. In, aquí non hai pequeniño, non hai camiño, aquí é camín, pequenín, nenín, todo é así, como Asturias está pegado. Pero despois hai palabras moi extrañas, como por exemplo, no resto de Galicia, cando tú ves un mirlo, é un merlo. Aquí é unha cochosa, por exemplo, cochosa. Cando ves un ratonero, un miñato, un buxato, aquí é lamagueiro. Os vieiteiros, os aucos, son bantieiros. Aquí non se fala de mazaeiros, son pumares. Hai unha planta que nace moito en zonas malas, que é moi bonita, que é como un mástil grande, que no resto de Galicia, en moitas zonas de Galicia chamanlle gamotas, e aquí son abroitas. O sea, sí que hai palabras moi desta zona e que non están en outras, sí. Aquí non hai o de Fonsagrada, que falan pantalois, vos bocois, non, aquí serían pantalós. Xa cambiou, e mira que está ao lado, pero cambiou porque a xente, a influencia viña por outro lado. Ali só lles viña de Asturias, e aquí venlle de Asturias e de León, xa cambia. Aquí naide vai de caza aos coellos, aquí vaise de caza aos conexos, porque galeguizas palabras de Castela moitas veces, sabes? De feito, a xente de aquí, cando fala castelán, fala un castelán normal. É moi fácil, porque a baixada que houve durante tantos séculos hacia Trabadelo ou hacia Villafranca levou a que esa conexión fora tamén eles falan galego, non? Entonces, eu creo que máis que, dá má sensación que máis que idiosincrasia respecto a eso é influencia, a influencia leonesa e asturiana.